compañeros e compañeiras. Quero comenzar esta intervención no Día Internacional da Clase Traballadora enviando dende aquí un fraternal saludo internacionalista aos millóns de traballadores e de traballadoras que en todo o mundo se movilizan no día de hoxe. Todos e todas ao marxen das especificidades e diferenzas das nosas realidades concretas, compartimos unha causa común: a loita por derrubar o réximen de explotación que é o sistema capitalista. Todas e todas aspiramos a construir unha sociedade nova, unha sociedade xusta, igualitaria, na que a economía esteba iso control do pobo e para o pobo. Quero enviar tamén unha mensaxe de solidaridade e alento a todos os pobos do mundo que, como galizan, loitan pola súa plena emancipación. Ao pobo saharaui, que fica hoxe baixo amenaza dunha nova agresión militar a grande escala por exército imperialista marroquí. Ao pobo palestino, que continúa sometido pola tiranía sionista do Estado de Israel. E tamén aos pobos de Latinoamérica, que están a plantar cara á ofensiva da dereita naquel continente, que o único que persigue é volver a convertelo no patio traseiro dos Estados Unidos de América. A Cuba socialista que resiste, a Venezuela que combate frente ao golpismo e á sabotaxe económica, e ao Brasil que non se resigna a ser un novo Honduras. O capital é unha clase mundial, o seu réximen de explotación ten tamén dimensión internacional. A vaga de recortes que padecemos insírese nun programa mundial que lidera a chamada Troika. Por iso a nosa resposta como clase debe ter tamén unha expectativa internacional, contribuindo dende aquí, dende cada loita, cada conflito, o avance no conxunto. Compañeras e compañeros, non é necesario decir que a crise fica lonxe de estar superada. É estúpido decilo, porque así o demostra teimosamente a realidade concreta na nosa comarca e no conxunto do noso país. Así o visa a continuada destrucción de postos de traballo que non cesou, o aumento do desemprego real, a forzosa emigración xuvenil e o aumento brutal da precariedade e do empobrecemento. É evidente que esta crise do sistema ten sido empregada, como dende un inicio denunciamos desde a nosa central sindical, para cometer un duro axuste. Un axuste a conta de roubar os nosos dereitos, de alargar a explotación e a apropiación por uns poucos de toda a riqueza xerada con noso traballo. Un axuste que tamén profundizou a dependencia que padece Galiza, facéndonos aínda máis periferia. Periferia dun Estado español en claro proceso de recentralización. E periferia dependente do seo dunha Unión Europea que xa tirou a súa careta social para deixar ao aire a súa verdadeira faciana. A da Europa dos mercaderes, a da Europa do capital, a da Europa dos recortes, para seguir a afogar a maioría social para cebar o empresariado e a banca transnacional. A masiva destrución de postos de traballo e a precarización ao máximo do emprego que aínda non se destruiu ten multiplicado o empobrecemento e a pobreza. Aí está o exemplo dos falsos e das falsas autónomas de Servicarne, sometidas a condicións de brutal explotación para beneficio de Frigolouro e Coren, sin dereitos, sin horarios, sen un salario fixo. Un colectivo que non se resigna e que está a dar a loita polo que lles pertenece e que contan con todo o noso apoio. Se hai varios anos vivíamos o drama antihistórico de que a xeración actual íamos legar unhas peores condicións ás nosas fillas e aos nosos fillos, hoxe asistimos ao drama de comprobar de que ter un traballo xa non é suficiente para evitar a pobreza. Que traballar xa non nos garante nin a pura e dura subsistencia. Ao tempo que os beneficios e os lucros empresariais e da grande banca non deixaron de aumentar. Pero a maior ameaza que padecemos hoxe é a de non poder reverter no futuro esta situación insostible. A destrucción da nosa base productiva, coa desaparición dun número moi importante de empresas e a falla da actividade en sectores estratégicos como a construcción naval e o metal retratan un panorama de evidente desertización industrial.
A crise ten suposto para as capacidades productivas da nosa comarca unha enorme reconversión encuberta, equiparable, se non maior, a dos anos 80. E todo, a pesar de dispor de coñecemento, de capacidade técnica, dos medios productivos e da forza de traballo máis cualificada. A desertización industrial é un grave atranco para o presente, mas será un obstáculo insalvable para iniciar unha verdadeira recuperación no futuro. Vigo precisa dun tecido productivo e industrial potente, como nos precisamos de pulmóns para respirar. E Galiza precisa dun Vigo industrial que volva a ser o motor económico e do de desenvolvemento que foi durante décadas. Esta situación, compañeras e compañeros, non é unha praga bíblica, tampouco unha catástrofe natural, inevitable. É resultado, sobre todo, da dependencia do noso país, do papel menor que Galiza xoga no Estado español e en Europa, e tamén dunhas políticas económicas aplicadas polo Partido Popular na Xunta de Galiza que, en lugar de achegar solucións, acabaron por ser parte do problema. Nos últimos 6 anos, con Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta, só na cidade de Vigo se destruíron 6.000 postos de traballo na industria e na construcción. Neste mismo período, baixo gobernos do PP na Xunta e en Madrid, en Vigo casi 17.000 persoas menos fican con emprego. Darlle volta a esta situación límite de emerxencia social, laboral e productiva exixe unha mudanza radical nas políticas, empezando por anular as reformas laborais das pensións e da negociación colectiva, aprobadas polos últimos gobernos do PSOE e do PP, e por derrogar a Lei Mordaza, reformas que só provocaron máis paro, máis pobreza e máis precariedade. E leis que insisten en ilegalizar as ideas, en perseguir a quen discrepa ou osa protestar, nun marco cada día máis autoritario, como vemos no ámbito sindical e social, pero tamén coa persecución de forzas políticas soberanistas e co mantenimento dun réximen de excepción penal contra os presos e presas independentistas galegos. A mudanza na que apostamos debe pasar necesariamente por unha intervención pública na economía, unha intervención directa que permita poñer en marcha nosas enormes potencialidades para sacar a flote os sectores como son a construcción naval e as actividades industriais. Así, o vimos exixindo desde hai anos dende a CIGA, e así o vimos de reiterar recentemente no caso do naval, pedindo algo tan básico como é que a Xunta interveña na dirección das diferentes empresas do sector que foron receptoras durante anos de importantes axudas públicas. Nós non podemos permitir deixar sectores estratégicos en manos dun empresariado privado que só se move polo lucro fácil e a curto plazo. A nosa comarca pode e debe ter futuro. Nós non nos resignamos, non imos quedar quietos e calados mentras afunden a nosa industria. Por iso, seguiremos a exixir a posta en marcha de medidas concretas e viables que, de aplicarse, suporían un cambio sustancial. Medidas como un plano de desenvolvemento industrial para a nosa comarca. Medidas como a participación directa da Xunta na constitución de novos proxectos industriais. Medidas como a conformación dun holding público-privado do naval na Ría de Vigo. A aplicación real da lei do sector naval. Un plano galego para a industria da automoción. A recuperación da nosa ría, o apoio ao pequeno comercio e a posta en marcha dun plano de mobilidade comarcal. Derrotar o Partido Popular e afastalo do poder institucional é un paso necesario para facer posible esas mudanzas. En o caso de goberno galego é unha urxencia. Pero eso non será suficiente. Lograr derrotar de verdade as políticas antiobreiras exixe que se xamos nós e só nós, a clase traballadora galega, o suxeito que protagonice os cambios, con organización e con loita. Cambios que en Galicia non serán posibles se non é conquistando a plena soberanía nacional como medio para que o poder político sea exercido de verdade polo pobo traballador e para o pobo traballador. Para, derrubando o capitalismo, conquistar a Galicia ceibe sen explotación que merecemos. Unha Galiza independiente e socialista na que vivir dignamente do noso traballo.
Compre, pois, non caer na trampa de creer en salvadores supremos ou en aparentes solucións máxicas que non pasen polo combate, desde os centros de traballo e as empresas ata a rúa, desde os conflitos pequenos ata as grandes loitas. Os atallos son sempre espellismos que nos conducen á frustración. Neste sentido, a aposta da CIGA continúa a ser o combate, a movilización, o conflicto, a loita nos centros de traballo e na rúa. Unha loita que entendemos que debe radicalizarse para poder enfrentarnos ás agresións cada vez máis duras. Diante desta situación límite, entendemos que hai motivos e condicións para dar un paso máis, promovendo unha folga xeral na nosa comarca. Dende a CIGA, levamos meses a insistir na nosa disposición a liderar unha folga comarcal. Mas para que esta teña o éxito e o alcance necesario, é preciso que as outras organizacións sindicais dean tamén o paso, deixando atrás o timoratismo e os medos. Temos que dar resposta, e temos que facelo xa e de maneira contundente. A CIGA estamos dispostos e dispostas. Compañeras e compañeros, para estar nas mellores condicións de seguir a dar a batalla, para deixar de resistir e pasar a ofensiva de conquistar o que por xustiza merecemos, é indispensable continuar a reforzar o noso proxecto sindical. A forza da clase traballadora e colectiva radica na unidade para a acción. Só xuntos e xuntas podemos plantar cara á ofensiva antiobreira que padecemos, ao recorte de dereitos e libertades que sufrimos nunha escalada autoritaria na que se nos quere amordazar. Só xuntos e xuntas podemos parar as injusticias como as que padecen os compañeiros Carlos e Serafín condeados á prisión por facer folga. Por iso, queremos facer este 1º de maio un novo chamamento conxunto da clase traballadora na nosa comarca a sumarse ao sindicalismo nacionalista de clase que representa a CIGA, combativo, reivindicativo, mobilizador e participativo. Facemos un chamamento a que máis traballadoras e traballadores se organicen con nós a sumarse a nosa loita, que é a súa loita, porque xuntos seremos imbatibles. Porque a loita, compañeiros e compañeiras, é o único camiño. Precisamos de todas e de todos vós. Xuntos venceremos. Compañeros e compañeras, viva o internacionalismo proletario, viva Galicia Cibe Socialista, viva CIGA. ¡Viva!